de cuarto de primaria C, plurilingüe e benigno, Quiroga Ballesteros. Hoxe imos ensinaros o que estamos traballando este curso. Prometemos non facer exame final. Pero ti queremos aí? O almozo, xa sabes, software sostible, que para iso están os ODS. Mais que almozo parece que vamos pasar unha semana campando no cole. Este curso todo o cole estamos traballando sobre as ODS. Sabedes que iso? Douvos unha pista. Están pensados para cuidar o planeta. Son os obxectivos do desenvolvemento sostible. Son unha lista de 17 metas que todos os países do mundo acordaron para facer que o planeta sexa un lugar mellor, máis san e máis xusto para todas as persoas. Un plan mundial para facer as cousas mellor e non estragar o planeta. Algo así, este curso estamos centradas e centrados nos ODS, que teñen relación coas merendas saudables. E vos estaremos preguntando, que teñen que ver os ODS cos das merendas? Pois teñen moito que ver. Está o ODS 2, Fame Cero, o ODS 3, Saúde e Benestar. Claro, e non esquezas o ODS 12, Produción e Consumo Responsable. Como xa se explicaron as nosas compañeras, para axudar no noso labor de levar unha dieta saudable e sostible, contamos con nosos amigos Amorado e Brocoliño. Eles axudanos a elegir froitas de tempada para as nosas merendas. Existen en que merquemos nas zonas de barrio e consumamos produtos frescos e das nosas hortas. Por suposto, esta mazá non ten por que facer máis kilómetros que o bus, onde imos de excursión para chegar á miña barriga. Tes toda a razón, por iso nos tomamos moi en serio as recomendacións de Amorodo e do seu amigo Brocoliño. E levamos un rexistro moi serio sobre a froita e verdura que consumimos en todas as horas e todos os días. Custa moito traballo, pero estamos orgullosos de todo ao que axudamos ao planeta. Outro punto importante, reducir o uso de plástico. Non fai falla envolver o bocate en plástico, aluminio ou bolsa pequena, por si acaso. Que cando imos comer está tan afogado que perdeu o sabor e os nutrientes quedaron perdidos entre unha capa e outra de plástico. Por iso usamos friameiras e envoltorios reutilizables. E non só no cole, durante o recreo, estamos todo o día mareando as nosas familias con esta teima de saudable e sostible. Miña nai ata se esconde para botarlle o sucre do café. Pois así é como tratamos no noso cole de axudar a cuidar o noso planeta. Despedímonos con algúns consellos. No recreo consumides froitas e verduras de tempada. Sempre que sexa posible, mercade nas tendas de barrio produtos locais ou cultivadas con as propias froitas e verduras. Empregad envoltorios reutilizables para traer ao cole as vosas merendas. E se tedes alguma dúbida, preguntadei aos nosos amigos Amorado e Brocoliño. Eles teñen ideas infinitas para axudarnos a cuidar o planeta. Como eles sempre din, ¡Cambia aquí para cambiar!